Por moitas incorporacións que fagamos mellorando a prestación da asistencia integral ás víctimas de violencia de xénero, seguramente non acabaremos a igualdade ata subvertir este orden de producción capitalista e patriarcal que está condenando, neste caso, as mulleres a un modelo profundamente injusto. Digo isto porque levamos, me decía a compañera, agora mesmo dato, 44 mulleres mortas ao longo deste ano no Estado español, e a pregunta que podríamos facer é que teria pasado se foran 44 os homens que morreran pois no propio Estado español. Efectivamente, serían seguramente víctimas de terrorismo de Estado. Isto é o que piden as mulleres feministas deste país. Non queremos ser máis víctimas deste terrorismo atroz que, de algún xeito, as políticas que practica o Partido Popular sin dúbida conduce ao mesmo. E vou explicar. O Partido Popular legisla contra as mulleres, legisla contra nós, legisla de xeito integral, horizontal e plural. Poderíamos botar unha ollada rápida a todas as recentes normas que aplauden coas orellas os deputados e deputadas do Partido Popular. Por exemplo, esa lei BERC segregadora que nos conduce pois a tempos escuros, que permite non solamente non avanzar nun modelo de coeducación absolutamente necesario no noso país, sino que, obviamente, o que fai é profundar na desigualdade entre homens e mulleres. Pero poderíamos falar tamén nese desiderato no que están a traballar para que, máis que nunca, a religión volva ás escolas, para que seña a Conferencia Episcopal ese órgano reaccionario e patriarcal o que siga marcando o designio da vida das mulleres. Pero poderíamos ir tamén, pois mesmo nesa norma que está sendo tan cuestionada como é a Lei de Bases de Réxime Local, a súa modificación, non de maneira coa casual o Partido Popular, o señor Montoro, di que hai que suprimir o seu artigo 26, é dicir, hai que retirarlle as competencias que os concellos teñen en materia de igualdade. Non é casualidade, nada é casualidade cando legisla o Partido Popular. Nin é casualidade tampouco que neste mesmo mes o Partido Popular en Galicia, na provincia da Coruña, particularmente porque é a cuantía máis grosa, pois efectivamente lle dea a dedo máis de 30.000 euros á Red Madre. Esa Red Madre que obviamente está traballando pola igualdade das mulleres e os homens no noso país. Vamos, o normal. Efectivamente, nada é casual. Nin tampouco é casual esa reforma laboral que o Partido Popular encargouse ben alto de mudar algún dos preceptos que deberían avanzar na procura da igualdade da muller, non só no acceso ao traballo, senón tamén, efectivamente, para mudar algúns aspectos sustanciais como son esa chamada conciliación da vida familiar e doméstica, as mulleres e laboral. As mulleres non queremos conciliar, xa sabemos facelo. O que queremos é corresponsabilidade no ámbito doméstico. Efectivamente, está claro que todas as súas normas legislan, van contra as mulleres e van contra a igualdade de xénero. E efectivamente, temos datos no noso país, temos un total de 4.778 denuncias, por exemplo, no 2012, que supoño un montante do Estado español, o 17,2%. Pero tamén é certo que eu sí quería falar de alguna das condicións, porque falou a señora do Partido Popular, falou, non? Parece que temos garantidos todos os dereitos aquí, bueno, pois eu quero falar da situación calamitosa na que se atopan os xulgados no noso país. Primeiro, tan só temos dous xulgados de violencia de xénero, Coruña e Vigo. Esta iniciativa pide que se espallen os xulgados de violencia de xénero. Quero decirles que o non ter xulgados especializados, o que fai é que señan xulgados de instrucción os que estean compatibilizando o seu quefacer diario, inxente, por certo, con unha materia tan sensible como é atender as mulleres víctimas de violencia de xénero. Eu convidolle, pois, a que vaya a calquera destes xulgados que compatibilizan estas dúas materias para ver non solamente as colas de atención, primeiro, aos cidadáns e cidadás que teñen dereito a un trato adecuado na xustiza, pero, segundo,
segundo lugar, todas esas normas que falan tamén, non? Do que debemos de facer diante dun caso de violencia contra as mulleres, pois efectivamente, pois poden verlo. En segundo lugar, están violentando a lei que regula os puntos de encontro. Quero denunciarlo, porque parte das demandas que levan denunciando as mulleres que están en Folga de Fame, nas que a Alternativa Galega quere solidarizarse con elas en Belalud, é a situación calamitosa e vulneradora da legislación vixente que temos nos puntos de encontro do noso país. Quero tamén denunciar, efectivamente, supoño que o coñecen, porque andarán polos concellos do mundo, pois efectivamente a situación nas que se atopan os CIN do noso país, dos nosos concellos, é non solamente precaria, é lamentable. Todo que di a norma que temos que garantir de privacidade, de atención digna e integral, é mentira. E o digo así de claro, porque o coñezo de primeira man, é mentira. E vostedes acaban mirando para outro lado. E efectivamente, o Partido Popular ten o ranking, chegou a cargarse en Galicia o Servicio Galego de Igualdade. Algo que sempre digo, ni Manolita Besteiro foi capaz de facelo. Un organismo vital para un país que se sitúe no século XXI, resulta que vostedes, a súa política, non é só legislar contra nós a través da Igrexa e outros organismos reaccionarios, senón que, ademais, se permiten o luxo de cargarse as poucas ferramentas de traballo que temos as mulleres deste país. Por tanto, efectivamente, apoiaremos esta iniciativa. Queremos solidarizarnos coas mulleres que siguen en forma de fame e decimos que o Partido Popular está contra nós e contra as mulleres deste país, sin lugar a dúbidas. Si foran vostedes, os homes do Partido Popular, os homes en xeral, os que xa foran 44 mortos, seguramente todo isto cambiaba.